A unidade de atención temperá de Poio instalarase na Casa Rosada. Aquí atenderase a nenos e nenas de ata 6 anos para previr e actuar ante problemas de desenvolvemento. Esta mañá estiveron nesas instalacións o alcalde de Poio xunto coa conselleira de Política Social. Coñecemos as necesidades que ten reais o noso municipio, sabemos que existen moitas familias que demandaban este servicio e para nós é moi importante o feito de poder facer unha inversión importante no que son as familias. Certo é que se non tuveramos a colaboración por parte da Xunta de Galicia, por parte da Consellería, pois non seríamos capaces de poñer en funcionamento un proxecto tan ilusionante como este. Porque para a súa posta en funcionamento, o Concello de Poio contará cunha axuda de máis de 266.000 euros por parte da Xunta. Forma parte da partida de case 16 millóns de euros que o Goberno galego destinará á ampliación da rede galega de atención temperá. 15,8 millóns de euros que nos van a permitir consolidar todas as unidades de atención temperá que están abertas en pleno funcionamento nestos momentos e abrir 6 novas unidades. Unha desas novas unidades estará aquí no Concello de Poio, como moi ben dixo o alcalde, dándolle esa atención cercana a todos os nenos de 0 a 6 anos que teñen trastornos no desenvolvemento ou que están en risco de padecelos. A intención do Executivo galego é abrir esta unidade de atención temperá de Poio antes de que remate este ano. É a mesma previsión que manexan para as outras 5 novas unidades que se van crear, na nosa contorna, a de Rianxo e outra na que se agrupan os municipios de Valga, Pontecesures, Rois, Padrón e Dodro. En estos momentos temos máis de 50 unidades de atención temperá espalladas por toda a xeografía galega que lle prestan servicio a 200 concellos de Galicia e máis de 5.000 nelos. Polo tanto, son moitas familias que antes se tiñan que desplazar kilómetros e kilómetros de distancia para levar aos seus fillos a esos servicios de psicoloxía, de logopedia, de rehabilitación e agora nestos momentos dispoñen deste servicio de atención temperá ao carón dos seus domicilios. No conxunto de toda a rede atenderánse unhas 5.000 familias.